foi representada por numerosos grupos teatrais centos de veces. O grupo A Ferventa non se fai responsable do seu propio, só reproduce fielmente o que nela está escrito. Gracias ao Concello de Maceda por facer isto posible, así como a Sandra, Jessica e Roberto por pôr os nosos actores tan guapos. E, por suposto, moitas gracias a vos por a súa presencia. Agora a disfrutar. A vida do labrego é unha boa empanada, Col. As voltas que il ten que dar hasta ver o pan diante do coiteiro. Verai, eu fui calcular a semente deste grau e as chau da línea. A 3 léguas ben cumpridas da miña chou. Para que onde vaste isto? Que hai, Antelo? Que hai? Vou por unha amiga do coche para poder pagar. Si, onde si. Paguei unha cama, para que non debeza. Colgamos, que peso dinheiro no mundo. E nós sin ir. Do aire. Aquí rechei. Ahora verás. Coller a miña cereixa. Unha chatola nunha uña de atrás. O día do carreto da erva do señor Adán. E tiramos ya non era un instante. Pero ali aos días escorruzou a coxelea. Ves a ver. Ai, ó! Chegou-che, caralho! É muito mais puido ser! Como me dixo o señorito de la casa grande, si levante a usted el 100, lo deja teso! Conta nada! Essa vaca sempre te foi nariz! Boas tardes! Santas e boas! Sei que descansar! Hoxe non hai máis remedio, que a calor vai chegando. Chega? Fillo de callarite, ainda que se con calma, costa. Bueno, se o xuízo valeu a pena, va, unha pouca cousa. Os danos que fixeron un herdado de marrado. Non, por iso vostede ten que entender de ben cousas. Como un abogado coa semente. Bueno, ainda que non sexa pan, ainda que sexa só como un procurador.
que ando. Ai, agarrándote. Díxeme un pasarinho que había de pasar moi logo por aquí. Onde vas? Oye, son patas que están traballando no velo. Ai, non teñas presa, muller. Vous á festa. Escansa unha hija. Que faiche moita calor. E vas de suar. Silencio. Es la reina. Cantámoslo en Triptuyet. Con sótelo a nosa leira de chegar. Ustedes xa non ten luz. Ei, solo queda borralla. Ah, que bocas te, que me leve xudas. E se non, probemos. Ai, queremos diciendo. Que divertido che. Oye, este condenado, que eu solo non podo. Home, e logo vostede xa non pode comezar esta. Eso é un ministro. Ora, Eu que lle intentar. Vostede sei que me quere amolar. Aí quedemos, que pillo é. Ai, déntalo! deixese de pavas. O que sobra vostede é forza perder. Iso é moito máis. Ai, Sebastián, ti queres me compor polo que vexo. Quen me quere compor é vostede a min. Vaya, regálese. Ai, Sebastián, ven acá a axudarme, ó. Ven acá a axudarme. Levo presa. Fillo... Ah, non. Bota aquí unha mão se podes. Non, se pode. E logo... Estás envidillando. Non, gracias a Dios. E entón? Entón, sí, vostede ten moi mal. Ai, que rabia de nécora. Malas mañas de que? Escoada. E logo pensa que non sei o que lle fixo a prefecta de Visueses cando lle axudou a erguer a feixa de estuve na tapada do cruceiro. Que lle fixen a perpetua de Visueses? Que lle fixen? Vostede ben o sabe. Pero ti non ves, Parma, que a ti non che podo fazer, que non hai onde. Bueno, oferta. Mira, non se seas besta, chégate a callar, axúdame, que eu agora xa non che teño limón. Mais chego. Vaite logo, non se mover, ven aí a vantaxa que teño os animais. Se eu fora a cabalo, pois non poñen a xente. Pois tan contente. E logo, Cállate! que contar botas alto. No. Que xa estaba eu aquí pensando na vantaxe de ser de cabalo. Se eu fora a cabalo, viña ben. O burro, o becerro. Vamos a ver ahora. A ti, que caste de animal te gustaría ser mellor? Marrao. Eso xa o es. Xa me entendes. Marrao do sol, do da vista baixa. Pois eu non. Eu pulja. Tenche ruín morte. Eu ermagado non quixera morrer. Si, home, pois non creo eu que un marrao morra moi a gusto. A pulja é o bicho que máis sorte ten. Mantense no que mellor lle conveña. Pídelle o corpo sanguinova. Espétase no corpo dunha mociña de meixelas vermellas. Quer viaxar? É camiño sobor de calquera que vaya de viaxe. Se non vou procurar o home que o ha de facer. Están xogados ya a Dios. Pero logo, de que se trata? No,
Disputábamos aquí sobre se hai algún home capaz de erguer sin axuda de ninguén este saco de grau e leválo de comuño do mirrao. Antón di que non, e eu digo que sí. E xogamos 4 netos, non vou procurar o home que o ha de facer. Tío Antón, férreos. Perdona. Coño saberé eu hasta onde chega a forza dun home. Que os perde, tío Antón? Bueno, caraño, pois os perdos eu e perdidos están. Pero non és ti, nin ninguén como a ti, que faga esta homada. Que non? Non! Pois imos velo. Pois,